Acostúmense a esta imaxe porque dende hoxe será habitual ver a policía local de Cambados patrullando tamén en moto. O corpo fíxose con dúas que se suman á recente adquisición dun novo vehículo policial. Ademais, nas súas dependencias na Casa do Concello, levouse a cabo unha fonda renovación, cunha posta a punto das instalacións e a renovación dos equipos informáticos, emisoras e mobiliario. Os 16 axentes municipais contan tamén dende agora con cada seu chaleco antibalas, co obxectivo de incrementar a súa propia seguridade. Outra cosa na que fixeron hincapé tamén tanto a alcaldesa como o resto da corporación foi, bueno, do equipo de goberno, foi implicarse no tema da seguridade. Nos dotaron a policía local con un chaleco antibalas personal para cada un, vendo pola seguridade do propio policía, máis do propio veciño, obviamente. Outra cosa que tampouco iba moi ben en Cambados eran os equipos técnicos, as emisoras, non funcionaban moi ben, non tiñan cobertura en ningún sitio. Equipáronos con novas emisoras que teñen bastante cobertura en calquer punto de Cambados. O goberno local entende que a gran afluencia de visitantes que recibiu Cambados este ano como capital europea do viño demostra a necesidade de contar cun corpo ben equipado, algo que tamén repercute na seguridade dos veciños e visitantes. Que tivesen esa seguridade de que as forzas da policía local de aquí do Concello pues, estivesen completamente aptas para poder levar a cabo o servicio que ata agora pues, evidentemente non estaban. Foi ese motivo polo cal pues, decidiu que, xa digo, vía subvención que pudésemos adecuar un pouco o que había as infraestructuras, xa digo, tanto do parque da frota de vehículos como das propias instalacións aquí no Concello. A adquisición das motos e a práctica totalidade das melloras leváronse a cabo a través de varias liñas de axuda. Neste caso, o Concello únicamente tivo que responder con fondos propios á adquisición dos chalecos antibala.